non estaba previsto, pero a Antonio me deixa decir unhas palabriñas. Eu solo dúas cousas. Unhas. Gracias a todos. Non hai mellor cousa para un que se vai e o alcalde que entra que ver isto cheo. Vale. Por lo tanto, gracias a todos e aquí sigo e todo o apoio e colaboración para Antonio Míguez, que é o novo alcalde de Vilar de Santos. Bueno, pois, estamos aquí con a chuleta. Bos días a todos, gracias por vir. Antes de nada, agradecervos a nesta tan emotivo a miña toma de posesión e na despedida dun amigo, dun alcalde, que dedicou a mellor da súa vida a facer de Vilar de Santos un concello unido, de boa xente, unha calidade de servicios incomparables. Bueno, falar en público para min cóstame, pero tendo aquí a miña familia, e os meus primos e os meus veciños, é moito máis fácil. Quero dar as gracias a Xan e seguir de concelleiro axudando como sempre e como non pode ser menos aos compañeiros e compañeiras da corporación que me acabades de elixir. Como non pode ser de outra maneira neste concello, que é unha honra que os concelleiros te voten a mão alzada como se fixo sempre desde hai moitos anos. Gracias tamén ao grupo o apoio desta candidatura e a todos que nos preceden. Gracias sobre todo aos veciños que sempre creeron en nós e a todos en xeral. Cambiamos as forzas aquí neste concello, as forzas dos partidos, pero na liña nacionalista progresista e sempre nos apoyaron os veciños. Tamén lle quero dar as grazas aos 5 alcaldes da democracia que me precederon e casi un cento de concelleiros que aquí encontrase moitos deles, e outros xa non están. Vexo por aí ao José Antonio, Taboada, Carlos, Julio, Jesús, bueno, non vou contar a máis porque hai moitos. Un recordo ao cura de Parada, que foi casi o 7º alcalde aquí neste concello, que foi todo. Temos que mellorar os servicios e mellorar os veciños, emprego público que poden ser por veciños e por concelleiros. Comprométome que noso siga sendo dos mellores concellos de Ourense e de Galicia. Quero contar con todos para seguir progresando e seguir sendo os campeóns da Liga, que non sea o Barcelona. Se seguimos unidos como toda hora, como agora non habrá que nos pare. Somos nacionalistas, somos progresistas, somos solidarios por débiles, pero sobre todo somos de Vilar de Santos. E como sempre
non queremos nada de nós vivimos desto, queremos o mellor para o noso concello. Os alcaldes, ningún veu a lucrarse como pasa noutros concellos. Isto é Vilar de Santo. A partir de hoxe estarei a disposición de todos os veciños, agradecerei todas as propostas, axudas que me fagades. Tienes que perdonar, pero isto é un pouco complicado para mí, porque falar en público... Esa vez éramos de Castellanos, hostia. Bueno, ahora vamos dicir algunhas das cousas que vamos a facer ou temos feito neste concello. Entonces, que eu penso que a vos tamén vos interesan esas cousas. Estou algo atascado. Neste mes que ven aprobaremos o orzamento do concello. Este concello non ten deudas ningunas. Tenemos que seguir mellorando os servicios do fogar, seguiremos traballando no centro de día e na vivienda comunitaria, mellorando a escola infantil, mellorando no parque empresarial. Vamos falar de algo de algunhas obras que temos hoxe en marcha no concello. Tendes que perdonar, pero estou un pouquinho nervioso. Acábase de completar case o alumbrado LED en todo o concello. Queda o vieiro e un pouco no parque empresarial. E que a mesma tendremos o concello todo con alumbrado LED, que é un aforro grande e importante. Acábase de fazer un abastecemento de auga Laioso, mellorar o bombeo da Veijiña. Vou dicir unhas cuantas cousas que están en marcha. A marcha da rúa do Forno de Vilar de Santos, a segunda parte, tamén se vai empezar en breve. Museo da Limia, temos en marcha, compramos a Casa da Bautista, non sei se vos sona algúns, para incorporalo ao museo. Bueno, estou un pouco. Bueno, non me vou alargar moito máis. Vamos intentar entre todos e todas seguir xuntos, porque xuntos chegaremos sempre longe. Neste concello levamos traballando xuntos desde fai 40 anos. Os alcaldes predecesores, que foron todos moi boa xente, pois eu intentarei facer o mellor. Penso que, pero contar con todos vós e todos xuntos. Intentaremos recuperar estas xuntanzas, se vos queredes e me axudades, moitas veces, cada 2 meses, intentaremos de fer xuntanzas ou concellos como se feía antiguamente nos povos. Como podedes ver, eu non teño moitos intereses políticos aquí. Teño unha edad e veño aquí agora para ver unha transición dunhos anos que non teño moita ilusión de seguir tantos anos ao cargo desto, pero espero dar o mellor de sí
a axuda de todos vós. E que hai moita xente nova, dá gusto mirar que hai un montón deles, e con colaboración deles penso que vamos seguir para adiante todos juntos. Digo moita xente nova porque con todo o que dices que hai xente bella, penso que somos o Concello da Limia que máis xente nova temos. Pódese decir unha anécdota que vai quedar ben, porque non é fácil. Aquí, nos primeiros 3 meses do ano van nacer 3 nenos. Poucos concellos da comarca poden dicir iso. Temos unha importante xuventude aquí, de nenos, e moita xente nova. Bueno, eu non vos canso máis porque estou nervioso, outro día veremos como máis.